Creo que esta foi un día de Santa Bárbara. Foi feita na Ponte Nova, na parte que antiguamente lle chamaban Villoudriz, e estábamos de merenda, pois había aquí un señor de San Andrés que agora está, creo que en Buenos Aires, era zoqueiro, era o que nos facía as zocas, está comendo un bocadillo con un irmão meu, eu como veis son a que estou co pan clavado ali no tenedor, despois outra irmá miña taio cortando e aquela outra parexa son os padres daquela outra nena, que se vos digo a verdad, nin me acordo dos nombres. Era moi divertido ser crío naquela época porque podías andar por fora, por donde che dera a gana, naide se metía contigo, nin che facían cousas raras, nin nada. É unha foto que che recorda a niñez, aqueles tempos que estabas xogando a patefa, que saltabas á comba, que bueno, e ao escondite, e xogando tamén muchísimo ás flechas e aos indios, que de feito eu era media tarzana, andaba de árbol en árbol para facer arcos e flechas. Bueno, non acabamos borrachos, aunque está o señor botando viño, todo foi tranquilín,